O orzamento de Boiro para este ano supera os 21 millóns de euros, o que supón un incremento do 22% con respecto ao anterior exercicio, debido principalmente á póliza de crédito para financiar a achega municipal da reforma da Casa da Cultura. Aínda que este é o principal investimento, destacan outras actuacións, como as melloras en vías e camiños, saneamentos e a instalación de placas fotovoltaicas en edificios públicos. Para falar das inversións, a máis importante, comentei antes, era a rehabilitación integral que vamos a facer da Casa da Cultura de Boiro, un edificio que ten máis de 40 anos, que necesita xa de un arranxo por parte do Concello, un edificio que foi singular e avanzado na súa época e queremos que agora volva a ser e volva a poñer a Boiro unha vez máis ao fronte non só da comarca, sino de toda a provincia no eido cultural. Pero non é só a Casa de Cultura, evidentemente. Nesta anualidade contamos con máis de 450.000 euros para arranxo de viais municipais, melloras no saneamento e no abastecemento contabilizadas en 200.000 euros, mellora no resto de edificacións públicas, porque hai máis centros culturales que hai que atender tamén instalacións deportivas, hai que atender os colexios, as instalacións educativas, e, bueno, para iso dedicamos máis de 350.000 euros. E é de salientar tamén unha partida que levamos este ano que é un pouco novedosa, que é adicar máis de 280.000 euros á instalación de placas fotovoltaicas. No que respecta ao gasto, destaca o incremento do canon de Sogama, aínda que a maior suba atopámola no capítulo de persoal tras a recente aprobación da RPT, que suporá un incremento salarial d'1 millón de euros. Trátase dun exemplo da aposta do Goberno polo emprego de calidade, que xunto coa formación, a dotación de chan industrial e a creación de vivenda constitúen os piares da súa política. Este goberno estamos traballando sobre tres eixos, non? Un deles é a formación e o emprego, non? Outro dos eixos é o solo industrial, a creación de solo industrial, e outro, terceiro eixo, é a vivenda, non? Por un lado, formación e emprego, por outro lado, creación de solo industrial para o asentamento de novas empresas, e por outro lado, a vivenda tan necesaria, non? Queremos incidir no crecemento deste pobo dadas estas estrategias que estamos a seguir e que seamos un referente non só na nosa comarca, sino tamén na provincia da Coruña. As contas reflicten tamén a baixada da débeda que continúa coa senda descendente ata o 22%, mentres que o remanente supera os 900.000 euros.